Agora que a besta os atrapou a todos, xa ninguén podrá decir que eu mentía. Teño que volver, sacalos de aí. Nai, axúdame. Non é a primeira vez que isto ocorre. A lúa vermella esperta esa besta. Ar no ar, auga na auga, lúa vermella, chamo por vós, facede meigas como o fillo veña. Ar no ar, auga na auga, lúa vermella, chamo por vós, facede meigas como o fillo veña. Ar no ar, auga na auga, lúa vermella,